Bos días, boas tardes, vamos a empezar coas noticias. Vamos a empezar con violencia de xénero. Detido por acoso e agresión sexuais a 5 mulleres con 4 denuncias nun mes en León. Un gusto participar no novo podcast de Casandra News. Mulleres solas como acto político. 15 detidos por prostituir a mulleres que captaron con falsas ofertas de coidadoras as enviaban a prostíbulos de Barcelona e Tarragona. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, paga con 5 millóns a escritora Jean Carroll tras ser condenado por abuso sexual e difamación. Hai 3 anos un xurado unánime de 9 persoas considerou a Trump culpable dos cargos. Bueno, pois polo menos tocoulle pagar, vale? Os detidos por agredir sexualmente con sumisión química a unha muller en Areal, en Mallorca. Queimei a miña parella, confesión a medias de Borja Rial Rodríguez, acusado de rociar con gasolina a súa exparella, prenderlle lume e rirse mentras ardía. A muller estivo un mes na UCI e sufre secuelas. Borja confesa que o fixo por a culpa, pero a culpa é. Isto é típico do maltratador, vale? Botarlle a culpa a víctima, vale? Porque ela provocou, porque ela, etcétera, etcétera, vale? Ao final o maltratador exerce un maltrato continuo contra a víctima e acaba culpando a víctima desto, vale? No meu libro pois teño un perfil psicolóxico de un maltratador que está publicado por un psicólogo e fala precisamente desto, vale? Investigan agresión sexual a unha nena de 13 anos por un menor da súa mesma idade en Tárrega, Lleida, na mesma localidade. O día anterior foi detido un varón de 18 anos por agresión sexual a unha xoven nun festival. Pois mira, 2 días consecutivos a violencia sexual pois se cabe máis arraigada todavía na violencia cultural masculina. Condenado por violar unha nena de 14 anos en Chiribel, Almería, a que propuso dar un paseo e asaltou violentamente nun callejón. Foi hai 2 anos, tras a final da Eurocopa, a menor sufre sintomatoloxía depresiva e postraumática. Prorrogan a prisión provisional o condeado e a súa nai por reter, violar e agredir a súa parella nunha vivenda en Salamanca, conocida como a Casa dos Horrores. Ha de celebrarse nun novo xuízo. O autor confesou doble feminicidio en Mijas, Málaga, e un agresor persistente e xa foi detido por intentar estrangular a súa esposa hai anos e ten antecedentes por violencia machista. A xustiza noruega decreta prisión domiciliaria cunha tobilleira electrónica para Marius Borg, fillo da princesa Mette-Marit. Está condenado a 4 anos de cárcel por 2 casos de violación e por maltrato a súa exparella noutros investigan a un monitor de natación por agredir sexualmente a 2 nenas de entre 3 e 5 anos nunha escola privada de Sant Cugat, Barcelona. Condenado a 21 anos un mozo por agredir sexualmente de maneira continuada e gravar a unha muller cunha discapacidade psíquica do 55% a que enganou cunha falsa academia de masaxe. Ten pendente outro xuízo por violencia sexual contra outra muller. Unha víctima pide á Fiscalía que acelere a identificación do seu violador tras a entrega de novas probas. 2 homes a violaron hai anos. Solo un foi identificado e condenado. 2 detidos por violar con sumisión química a súa compañeira de piso en Palma. Han quedado en liberdade cunha orden de aloxamento. Bueno, pois podemos ver en 2 días, vale, a salvajada de todos os días. Non cambia, parece que a xente non quere involucrarse, vale? Xa o dixemos, ao final a violencia masculina, a violencia machista non vai a desaparecer se non se involucran os homes por cambiala, vale? Porque ao final son eles os que producen esta violencia contra as mulleres. Por lo tanto, non é posible eliminar a violencia machista se non se educa, se non se fai cambiar esta forma de pensar os homes, vale? Isto empeza pois xa dende pequenos instaurando pois esta formación, vale? Esta formación en feminismo xa dende temprana idade en igualdade, vale? Sobre todo en igualdade, ao final é o mesmo, vale? Sinónimo o feminismo busca a igualdade de xénero, vale? Mentras que o machismo pois tende a poñer o home como mellor, vale? Como superior á muller. A ONU instou ao presidente electo de Colombia, Abelardo de la Espriella, a acelerar a implementación do acordo de paz. Reforza a presencia do Estado nas rexións máis afectadas pola violencia e incumplir as promesas feitas ás súas comunidades. De la Espriella tomará posesión no próximo 7 de agosto e será o tercer presidente que sume a responsabilidade de aplicar o acordo firmado en 2016. Ata o Consello de Seguridade, o representante especial do secretario xeneral para Colombia, Miroslav Jenca,
advertiu que os enfrentamentos máis graves se concentran precisamente nas zonas onde a aplicación do acordo e a presencia das institucións estatales han sido insuficientes. Aínda que todavía queda moito por facer para alcanzar plenamente os seus obxectivos, o acordo ha sentado as bases esenciais por unha paz e unha seguridade duradeiras. A súa implementación continúa e incluso acelera, sigue sendo fundamental para este presente e o futuro de Colombia. Bueno, pois tendo en conta que un goberno, vale, o próximo de Colombia de extrema dereita, pois entendo que están querendo acelerar as cousas precisamente por isto, vale, porque obviamente vai ser un comportamento moi parecido ao de Donald Trump, vale, nas institucións. Vais a vacunación contra o sarampión aumenta o risco de brotes nas Américas. A vacunación infantil de rutina continuou recuperándose nas Américas durante 2025, pero a caída da cobertura contra o sarampión está deixando as comunidades máis expostas a novos brotes, según as últimas estimacións da ONU. O número de nenos menores dun ano que non recibiu ningunha vacuna baixou de 1,3 millóns a 1,1 millóns. A rexión non só recuperou, senón que superou os niveles de vacunación rutinaria anteriores na pandemia, vale? Sen embargo, a cobertura das primeiras dosis contra o sarampión caeu o 88% e a segunda o 78%, moi por debaixo do 95% necesario para evitar brotes desta enfermedade altamente contagiosa. A inteligencia artificial axuda a detectar e reducir grandes emisións de metano. A inteligencia artificial está axudando a detectar grandes emisións de metano dende o espacio e a convertir estas alertas en reduccións reales dun dos gases que máis contribúen ao quentamento global. Un novo informe do Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente sinala que un sistema de alerta que analiza datos de máis de 30 satélites ha contribuído a máis de 40 medidas de mitigación en distintos países dende 2024. Pedro Sánchez, novo copresidente do Grupo de Defensores da ODS. O secretario xeneral da ONU nombrou o presidente do goberno Pedro Sánchez copresidente do Grupo de Defensores dos Obxectivos de Desarrollo Sostible. Sánchez compartirá o liderazgo do grupo coa primeira ministra Barbados, Mia Mottley, quen ocupa o cargo dende 2022. Vale, pois nada, esas son as noticias, vale. Vamos a ir con Spanish Revolution, cos vídeos, vale. Vale, vamos a ver este vídeo, pero simplemente por comentarlo, vale. 19 años recién cumplidos, ha necesitado apenas una frase para explicar algo que Mariano Rajoy no entiende a sus 71. Yo creo que mañana vamos a jugar uno de los partidos más bonitos que se puede en un mundial. El fútbol si sirve para algo es para integrar, para la sociedad, y no hay mejor ejemplo que Francia y nosotros, que somos ejemplo de la integración y que el fútbol al final es eso. Increíble, ¿qué es ese? Rajoy escribió que Francia juega sin franceses. Y lo grave no es únicamente el comentario, lo grave es que buena parte de la derecha española está ya tan escorada hacia la ultraderecha que escucha una barbaridad racista y la considera normal. Incluso ha intentado quitarle importancia. Una columna de estas que escribe el señor presidente Rajoy son sarcásticas y son columnas que van sin mala intención, y esa expresión es sin mala intención. Mientras aquí se esfuerzan en fingir que no pasa nada, la frase ha recorrido la prensa internacional y ha recibido condenas desde Francia, Alemania, Reino Unido y otros países. Ese es el nivel. No todos los días consigues que la extrema derecha francesa parezca moderada. Enhorabuena, PP. Aquí hai algo que a min a verdade me cabrea moitísimo, vale? Me cabrea moitísimo porque estamos a falar dunha esquerda, vale? Dependemos moitísimo da esquerda ahora mismo porque obviamente vai entrar a extrema dereita e a dereita según din os sondeos, vale? Hai unhas novas actualizacións, pon o PSOE de primeiro, pero bueno, hai que ver hasta que punto pois non é outra xogada. En fin, vamos a deixalo en duda todo eso porque a verdade costa moito creer ese cambio, vale? Ese cambio pois que sí que dá posible esa coalición de esquerdas que propoñían con Gabriel Rufián, máis Sumar, máis Podemos, e xuntar todo eso. Pero bueno, é adiantar demasiado. A mí pareceme moi raro que do día para mañán cambien todas as cousas, pero bueno, vamos a deixalo aí. Que pasa? Pois aquí estamos mirando algo que a mí me cabrea moitísimo. O primeiro é, pois, ese pedazo de collar, vale, que ten aí cando está a falar. Estamos a escoitar a falar sobre racismo, pois a unha persoa multimillonaria, vale? Esta xente está acostumbrada, dende os 18 anos, a ganar millóns e ter un nivel de vida moi por encima dos demais, vale? Isto obviamente non inhabilita a súa
a súa opinión, pero que falle que é máis importante a opinión de outras persoas que a del, vale? Que pasa? Que é moi hipócrita, vale? Obviamente, se queres defender pois o modelo antirracista, non queres defender o racismo, o menos que vas facer pois se te chaman para participar nun mundial con sede en Estados Unidos, pois non ir, vale? Elixir pois non participar no mundial, porque obviamente ten sede dende nun país que creou unha policía única exclusivamente para combatir o racismo, o sea, para combatir non, para crear racismo, vale? O racismo institucional. Por lo tanto, non pode ser máis hipócrita hasta intentar defender un racismo, vale? Pois que obviamente ninguén pon en duda do Partido Popular, pero é que hai un racismo tamén intrínseco nestas grandes élites, pois que obviamente lle dan absolutamente igual a todo, vale? E o peor de todo é que estamos acostumbrados a non exixirlle a este tipo de xente, os futbolistas e todo isto, que non se involucren con estas loitas, vale? Que non se involucren con racismo, que non participen neste tipo de actos, cando obviamente Donald Trump está vulnerando todos os dereitos internacionais e todos os tratados, vale? E todos os dereitos humanos, vale? Ao final, presentarse a un país como este e blanquear e sinceramente caer no cebo na intención total que ten Donald Trump, que é outra vez distraer a atención das cousas importantes, a sesa pois dos seus casos de pederastia no caso de Jeffrey Epstein, a sesa pois todo, vale? Podemos ver que con esta distracción pois volveu a bombardear Irán, volve a tomar o control do Estreito de Hormuz, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, pois cada un máis alá. Eu non dou máis prioridade, nen lle dou máis motivo, pois alguén, vale, sei ler entre líneas. Ahora, a min, sinceramente, só hai que mirar, pois, con que pedazo de collar está a falar, vale, diante de todo. Porque, sinceramente, pois, humildade, 8 horas. Que non hai aí unha loita de clases. Eso é o que nos temos que dar conta, vale? A min cabreame moitísimo isto, porque a xente vai de sí, ultra revolucionaria, ultra cambiar as cousas, ultra crear un novo modelo. Ao final o único que fai é seguir postergando as cousas tal e como están, porque non loitan para cambialas, simplemente o que loitan é para que estén como están, ou incluso peor, vale? No caso no que entre a dereita e a extrema dereita, incluso peor. Por lo tanto, a min cabreame moitísimo pois que se dende espazos que obviamente teñen que plantar unha diferencia, vale, informacional, pois xa non dende aquí, senón dende espacios de esquerda, pois que se lle dé voz e voto a xente multimillonaria en vez de darlle o voz e voto a xente de verdad, vale? O que debería pasar era que unha selección española non se debería haber presentado, vale? Xa por respeto aos dereitos humanos e a loita de clases que está habendo aquí, vale? Pero dous xa non se debería haber celebrado porque non se debería haber presentado ningunha selección, vale? Que pasa? Pois que obviamente hai moita xente que sigue o rebaño, vale? Ese efecto rebaño e o fútbol, pois por suposto que é un movimento de masas e ninguén se vai a replantear sequera pois non presentarse, vale? A todo isto. Por eso é tan de vergonza todo isto, vale? Simplemente pois é mirar pois como dende as propias élites, como dende os propios movimentos que se creen pois tan revolucionarios, pois ao final acaban sendo pois un máis do rebaño simplemente por seguir a corrente de todos, vale? A corrente que siguen todos. Como creo que xa o decía, vale? Pero hai unha media, vale? De inteligencia que marca a sociedade, vale? Esa media, pois obviamente a marca está feita por algo. O que non pode ser, pois é que todo o mundo se crea máis listo que os demais, cando obviamente hai unha media, vale? Non din que a media sexa de que todos sexan superdotados, non pode ser que que todo o mundo sexa máis listo que os demais, vale? Porque non dan as contas, non cuadran as cousas, vale? Eso é o principal. Se colle antes un mentiroso con un coso, vale? E moitas veces, vale, pois ese refrán que dicía eu, que ven moi a cotación, dime do que presumes e direiche o que careces, vale? Isto é totalmente... Vale. Seguinte vídeo. De pleno en el Congreso, 8 horas de debate, intervenciones y votaciones. Y Alberto Núñez Feijóo apareció cuando apenas quedaban 8 minutos, justo a tiempo para pulsar el botón y fingir que había cumplido con su trabajo. La oposición lo recibió entre aplausos irónicos y mofas.
No era para menos. Feijóo llevaba toda la semana dando lecciones sobre absentismo laboral, acusando a otras personas de no acudir a sus puestos y exigiendo responsabilidades. Si en los convenios de empresa se pacta que una persona que no va a trabajar cobre lo mismo que cuando va a trabajar, pues, ¿qué quieren que les diga? Después llegó el pleno y decidió aplicarse una norma distinta: desaparecer durante prácticamente toda la sesión. Águeda Micó, diputada de Compromís, lo resumió con bastante precisión. Llevamos ya más de 4 horas de pleno y Feijóo todavía no ha aparecido. Tiene la cara de cemento armado porque ni mientras denuncia el absentismo laboral se pasa por aquí, aunque sea un ratito, por su puesto de trabajo, por el que cobra todos los días. Y ese es el verdadero retrato. Feijóo no estuvo cuando tocaba escuchar, debatir o rendir cuentas. Llegó cuando todo estaba terminado, cuando solo quedaba votar y dejar constancia de su presencia. Para trabajar 8 horas tarde, para cobrar, dar lecciones y exigir sacrificios a los demás, siempre llega puntual. La derecha española no necesita guionistas, se parodia sola. Bueno, isto presenta a realidade da dereita en España, vale? A dereita en España, pois simplemente se pon do lado da empresa, lle dá igual as condicións laborais da xente traballadora, porque eles non van a ter que sufrir as consecuencias, vale? Non é por facer o mellor, por mellorar as cousas, simplemente se trata pois de esclavizar a uns para que outros queden máis libres, vale? Parece que esa definición de cerdos, bueno, de humanos, vale? Que dá que despois, obviamente, os cerdos e os humanos son iguales, pois esas que dá Orwell, vale, na Rebelión na Granja, parece que están totalmente de acordo, vale, queren considerarse cerdos igualmente, vale, porque obviamente non hai distinción entre eles, entre toda esta xente pois que intentaba defender, vale, un modelo de respetar a clase traballadora e construir un mundo e construir un sistema, vale, no que a clase traballadora pois empece a ser propietaria do propio sistema económico e ao final acabar convertíndose neso que xuraron destruir, non? Un pouco que lle está pasando pois a Pablo Iglesias co tema de Canal Red. Por lo tanto, isto simplemente é unha realidade, vale? Unha realidade, pero que ao final esta xente gana con maioría absoluta en Galicia, gana con maioría absoluta en todos lados, vale? Esta xente ao final abertamente quere quitarlle dereitos á clase obreira, di abertamente que quere ir restándolle dereitos incluso a idade de jubilación, a aumentala, e a xente o sigue votando e o sigue respetando igual, vale? O sigue respetando, o sigue defendendo e sigue facendo política, precisamente política, ou sigue facendo pois movimentos precisamente para visibilizar todo isto, vale? Esa é a realidade de todo. Ao final, creo que se trata pois de todo isto, vale? Simplemente darnos conta no mundo no que vivimos, e empezar a actuar para cambialo, vale? Porque ao final, se nos ponemos a repensar que facemos aquí, cal é o noso posto aquí, non é o de ser máis importante que alguén, senón o de aportar o noso graniño de arena, vale? Para intentar cambiar as cousas de como están, vale? De como estaban e de como están. Simplemente é eso, pero involucrarse coa sociedade no seu conxunto para cambiar as cousas dende a realidade, vale? Pois indo por os que non hai que ir, pois a por os multimillonarios, a polos políticos, eliminar, vale, das institucións os políticos que obviamente son corruptos, que non queren cambiar as cousas, que poñen pegas para cambiar as cousas, vale? Porque o PSOE vende unha imaxe del moi boa, vale? Porque sinceramente se aproveita de ser o malo coñecido que o boco, bueno, eso, vale? Pero sinceramente podemos ver que son eles os que bloquean todas as leis máis progresistas, máis de esquerda, e polo tanto, pois eso hai que eliminalo das institucións. O que non é normal é que levemos tantos anos así e a xente siga pensando pois que vimos a este mundo, non sei, a molestar os demais, etcétera, etcétera, vale? En vez de vir, por suposto, pois eso, vale? Aportar cada un o seu graniño de arena para visibilizar as cousas e cambiar as cousas, vale? Non vivir como sempre, deixar as cousas como están e facer o de sempre para que todo siga igual, vale? Porque eso é o que vai pasar. Se non se actúa, pois as cousas saen igual, vale? Se hai un problema e non se soluciona, o problema vai a seguir aí. Eso está claro, vale? Come with me, baby, let me touch you. Get the fuck away from her! Go back to your country! El hombre más rico del mundo usando su red social para difundir propaganda racista fabricada con inteligencia artificial.
Elon Musk compartiendo la basura de Tommy Robinson, uno de los agitadores islamófobos más conocidos del Reino Unido, al que además lleva tiempo dando altavoz y respaldo. El vídeo convierte a hombres racializados en una amenaza y presenta la violencia policial como una fantasía heroica. No es humor, no es provocación. Es racismo industrializado por un multimillonario con acceso directo a millones de pantallas. Y lo hace el mismo día en que la policía británica detiene a 12 personas por una presunta amenaza terrorista de extrema derecha contra un evento islámico. 3 de ellas acusadas de conspirar para asesinar. Luego fingirán que el odio apareció de la nada. Pero no aparece de la nada. Lo financian, lo viralizan y lo convierten en entretenimiento hasta que alguien decide llevarlo a la calle. Hay que pararlos. Este é o principal problema, vale? Non só son as dereitas e as extremas dereitas, senón que esas extremas dereitas defenden os intereses destes, vale? Por lo tanto, están representando estes. Por lo tanto, o pensamento da dereita da extrema dereita é o pensamento dos multimillonarios e destas persoas, vale? Por lo tanto, xa podemos saber, mirando que defende cada partido, que tipo de mentalidade ten esta xente, pero que é normal, pensando que canto máis progresemos como sociedade, pois eles van a ter cada vez menos privilexios, vale? Pero xa miramos cales son as consecuencias de que eles teñan certos privilexios, vale? Porque obviamente vivimos nun mundo que se está destruindo, vale? Se está autodestruindo a sí mesmo. E o peor de todo, pois é a clase traballadora que non quere aceptar, pois que obviamente ten que actuar dunha vez, vale? Que ten o cerebro pois corrompido, vale? Corrompen a clase traballadora, corrompen a esta sociedade, vale? Precisamente para seguir facendo o que lles dá a gana. O corrompen con cousas tan simples como un mundial, como distraer a atención con certas cousas, vale? Por eso que a min pois me dá un pouco de vergonza, me pon un pouco de mala hostia pois todo isto, vale? Pero é o que hai, vale? De feito, despois ao final tratamos un novo método que vamos a traballar dende o canal, vale? Que ven sendo a creación de memes, vale? Porque é como dicir, pois algo que hicimos aquí, vale? Todos os días e que estamos recalcando dende un principio, pero en pouquiñas palabras, vale? A través de memes. Que non pretenden ser graciosos, simplemente pretenden visibilizar unha realidade, vale? De todo. Ainda que obviamente están creados con ironía, vale? Con ironía. Despois pues, facemos un repaso de algúns deles, vale? Pero vai ser unha nova sección, vai ser algo pois que vou empezar a facer pois tamén quizá diariamente, vale? Facer un, dous, utilizalo, vale? Pois empezar a facelos pois con temas da actualidade. Pouco máis, vale? Aquí hai 2 vídeos máis. Un é sobre, este podemos poñelo, Cuando acaba... porque precisamente este tipo de cousas son o que digo eu, vale? Aportar o graniño de arena de cada un, precisamente para influir neste tipo de cousas e seguir fomentando un periodismo pois que conte a verdade, que non dependa de publicidades externas, vale? Eso me parece a min que é o principal de todo. E precisamente esta é unha forma de aportar un graniño de arena que cambia as cousas, vale? Porque mostra unha realidade. Xa non só aportamos o graniño de arena, senón que acabamos informándonos dende fontes verificadas, dende un periodismo pois valiente, vale? Que obviamente non entende de como se di? Pois de publicidades, de sobornos e de intento de manipulación. Curso las grandes... Aínda que, obviamente hai un movimento, vale? De pastilla azul total, que eu, como digo, pois eu non teño culpa dos problemas mentais de nadie, que obviamente está arraigado, vale? Eu simplemente, pois, surdiume outro día esta forma de pensalo e eu o digo claramente, son o único supervivente da Orden 66, vale? Por dicirlo de alguna maneira, porque obviamente non hai ninguén que pense con claridade en todo isto, e todo o mundo pois está corrompido, como digo, vale? E obviamente pois queren vir a facerme a min de malo, cando obviamente os que levan exercendo violencia contra a miña persoa durante anos, vale? Son os demais que non son eu, por lo tanto a min que me veñan a dicir o que queiran, vale? Porque obviamente non van a cambiar quen son a súa opinión, vale? A súa opinión sesgada e corrompida, vale? Eso é o principal de todo, saber quen está exercendo a violencia, quen a leva exercendo durante anos, en base a que, vale? Se obviamente tes que inventarte modificar a realidade para intentar levar razón, pois obviamente di moito, vale? Do que estás intentando facer. Se chama disociación da realidade, se chama pois querer levar razón, e cando a realidade
pois non te acompaño que fase cambiar a versión, vale? Eso é o que está pasando, vale? Eu, por suposto, non penso dar un paso atrás en todo isto, vale? Non son culpable de nada, por suposto, son unha víctima en todo isto. Obviamente, vai quedar reflexado, vale? Ao final vai quedar reflexado porque estamos vivindo pois unha etapa pois na que obviamente se está maltratando, se está torturando a miña persoa, vale, por parte de todas as persoas, e se intenta vender que eso é o normal, vale, que eso é o que hai que blanquear, que eso é como ten que ser as cousas, vale, por lo tanto creo que falan por sí solos os actos, vale, dos demais. Como digo eu, son os actos dos demais, porque eu intento vivir a miña vida tranquilo, son os demais o que fan isto. Se queres ir pois de boa persoa, pois non podes intentar ser un maltratador polo camiño, vale? Pretender pois impoñer a túa norma sen respetar, vale? Por lo tanto, é eso. Sinceramente, non penso dar voz nin veracidade a toda esta patraña, vale? A toda esta corrupción de sociedade que obviamente eu vou a facer o meu, vale? Estou bastante orgulloso do que estou a facer, non vai haber ninguén que me cambie porque este é o meu camiño que eu elixín, non o elixiu nin o decidiu ninguén, vale? Decidiu non eu, precisamente porque a min séntame ben, a min gustame facelo, vale? Non intento aparentar nada, nin demostrar ser algo que non son, vale? Simplemente, pois son eu mesmo cando fago este tipo de cousas. Precisamente por eso, pois estou tan orgulloso, aparte de axudar a sociedade no seu conxunto, que quera facer caso, que faga caso, e que non, pois alá el, vale? As cousas, a realidade, xa miraredes despois, vale? As consecuencias, obviamente, pois eu vou a seguir facendo, porque eu síntome ben, obviamente non teño ningún remordemento de conciencia ao facelo, vale? Porque obviamente estou facendo as cousas como que... nada, vamos a ir. Por eso digo que periodismo libre de manipulación hasta certo punto, vale? Porque obviamente, pois cando xa está todo perdido, pois xa non queda nada máis, vale? Nada máis que este recuncho contra toda esa patraña que hai por aí. Vale, vamos alá, vamos co último. Las empresas cuentan los millones ganados para sus accionistas. En Contexto y Acción, Fundación sin ánimo de lucro, contamos el trabajo hecho gracias a quienes nos financiáis. Este curso, desde las páginas de Contexto, nos hemos dedicado a decir la verdad. Es decir, a ir en contramano en la era del bulo. Llamar a las cosas por su nombre es, de repente, un acto de resistencia. A Trump lo llamamos psicópata sin escrúpulos y a lo que Israel hace en Gaza, genocidio. A quien gobierna Madrid, la Quironesa, y a algunos jueces y tribunales españoles metidos a políticos los llamamos golpistas. La línea editorial de Contexto no se vende porque no tenemos más interés que el tuyo, que quieres que haya profesionales del periodismo ejerciendo su oficio con vocación antifascista y de servicio público. Contexto y Acción también es formación y difusión de ideas. Durante este curso hemos organizado charlas, debates, talleres e incluso un congreso internacional para combatir los discursos de odio. Hemos sacado libros que ayudan a entender este momento histórico y también hemos apostado por formatos que lleguen con fuerza a los más jóvenes. Desde un podcast en el Teatro del Barrio de Madrid con entrevistas de Samantha Hudson hasta análisis político en vídeo de la mano de Marc Viarnés, Adriana Gest o Denny Horror. Durante este curso has podido ver el trabajo de acción contra el odio, ACO, persiguiendo en los tribunales a los matones. Decenas de denuncias presentadas contra nazis, acosadores y empresarios de una industria del racismo a la que le plantamos cara. En este primer año de vida han sido admitidas a trámite 10 denuncias contra conocidos ultras. Es decir, 10 matones que se creían impunes serán juzgados gracias al equipo jurídico de ACO. No solo perseguimos nazis, también defendemos a sus víctimas brindándoles apoyo gratuito, y eso es posible gracias a tu financiación. No tenemos ánimo de lucro, pero tenemos ánimo de defender, por tierra, mar y aire, una democracia amenazada por los bulos y el odio ultraderechista. Hazte socia, hazte socio. O dona en agora.ctxt.es. Te necesitamos para seguir. Cuando acabo... Bueno, pois como vos decía, vale, isto sempre é unha boa acción. De feito, eu creo que Ctext ten etivo, vale? Tivo problemas e de feito deixaron e todo isto porque eu seguía a súa conta en Twitter e creo que desaparecera e creo que volveu agora con eso, vale? Con acción contra o... Pero creo, igual estou equivocado de que tiveron que cerrar e volveron a abrir agora xuntos con acción contra odio e obviamente pois están
e o que parece que están collendo a man a varios influencers, vale? Pois que obviamente cunha línea editorial de esquerdas e antifascista, e están pois dándolle outra cara, vale? Outra visibilidade pois ao proxecto. Vale, eso todo por hoxe, vale? De Spanish Revolution. Vamos coa prensa nacional. Begoña Gómez entrega os billetes de avión e reprocha a Peinado que lle exixa uns sellos de pasaporte de Reino Unido no estampa. O fiscal a Peinado: as medidas cautelares contra Begoña Gómez son injustificadas e desproporcionadas e innecesarias. Vale. Aquí temos a noticia, vale, donde di que o PSOE recupera e se pon por riba, pero sinceramente eu xa o miraremos nas eleccións, vale, pero me parece bastante raro. Pero bueno, se axuda, vale, se axuda a que a xente se conciencie de que esta esquerda está collendo forza outra vez, pois mira, por min perfecto. Sempre cando movilice e non desmovilice, vale? A intención sempre é movilizar. Aquí podemos ver, pois na televisión española, como a prioridade na primeira portada ven sendo o fútbol, vale? E despois unha película. Non vemos nada pois de todas estas noticias das que falamos, vale? Das que falamos ao principio. Televisión española pois non remarca as políticas importantes. A presidenta do PSOE recoñece ante o xuez que existen indicios preocupantes ante o caso Leire. Pois isto é un intento tamén de botarse para fora, vale? Porque obviamente son unhas declaracións que dan a entender pois que non ten idea do que está pasando. Galicia detido en Lugo un fugitivo de 46 anos reclamado por Estados Unidos por tráfico de droga. Interceptado en Pontevedra un menor de 10 anos conducindo unha motocicleta co seu pai de acompañante. Unha muller se senta no banquillo como acusada o mesmo día da súa boda en Ourense. Rescatado un operario tras caer a un pozo de 20 metros mentras traballaba na reforma dun local en Ribadavia. A Xunta presenta un plan pro galego con meses de retraso e remite a negociación política os axustes da súa presencia na enseñanza. O Mar de Ardora abre un verán de fenómenos naturais en Galicia que se prepara para o eclipse solar. Coa chegada do verán, Galicia volve a ser un dos lugares onde pode observarse o Mar de Ardora. Este ano, ademais, a comunidade será un dos puntos dende o que se poderá seguirse o eclipse solar. Durante os últimos días o Mar de Ardora puido verse en varios areais galegos, entre eles Praia da Lanzada, ata onde se chegou a pasar a noite numerosas persoas para contemplalo. Yo quiero hacer esto. Agárrame. Bueno, pois xa está para miralo. A verdade é que é algo que hai que mirar mínimo unha vez na vida. Pero bueno. Vale, noticia do día. Morre Tomás Bárbulo, o periodista que converteu o Sáhara Occidental en memoria contra o olvido. Escalada da protesta de presos saharauis nos cárceles marroquíes, folgas famentas abertas e solidarias. Namar Fari, a nacionalidade retrasada e as responsabilidades que ninguén pode eludir. A ocupación aniquila a un beduíno que se reúne ao oeste de Calquilla e demole dúas casas ao sur de Hebrón e enche pozos. 13 mártires, traballador de axuda de francotiradores e redada na estación de policía en Jabalia. Lesións nunha serie de ataques de asentamentos marcados pola corte de postes de electricidade e da vandalización de invernadeiros. Asignación gubernamental de 8,5 mil millóns de shekels á infraestructura de asentamento. O gabinete aproba en secreto a asignación de 1,3 mil millóns de shekels para establecer 34 novos asentamentos. Viaxe Bella Gaza no obxectivo de anexión da zona marítima. O corazón da antigua cidade de Gaza está en peligro de destrucción e desplazamento despois de que as forzas de ocupación recentemente moveron a línea amarela e as súas envolturas exactas dende o lado. Bueno, pois algo que nos dá a entender, pois todos estes mortos, todos estes mártires, todos estes feridos que dende o Alto Lume seguiron e sigue avanzando esta línea amarela, pois é que obviamente o Alto Lume foi un simplemente para distraer a atención, vale? Para que a xente se calmara e pensara pois que estaba solucionado, e o fan agora, o siguen facendo pois como en segundo plano, vale? En segundo plano, porque xa non conta con esta titularidade, xa non conta con toda esta atención mediática que debería ter, vale? E que vemos pois que é tan importante precisamente para visibilizar e sinalar, vale? Despois chega o Mundial, nos olvidamos de Gaza, nos olvidamos de Palestina e seguimos pensando pois que todo é como
como ten que ser, vale? E a realidade, o sea, que todo é tan bonito e tan tal como pensar, pois, que como dicían, ¿no? Creo que estamos a punto de conseguir algo histórico, decía un da selección española que gañar o mundial, non? Pero me parece máis importante recalcar que estamos a punto de conseguir algo histórico tamén, que é precisamente todos estes anos de apartheid e de xenocidio en Gaza, todos estes anos de, como se di, de manipulación de masas. Estamos a punto de mirar o sistema internacional destruído, e mentras uns te din, pois estamos tan a punto de conseguir algo histórico que simplemente é gañar un partido, que se trata de darlle 4 pelotas a un balón, pois os outros siguen por o seu camiño, vale, intentando pois desmantelar o Tribunal Penal Internacional, vale. Por lo tanto, mentras para alguén algo histórico pode ser encaixar unha bola máis que o equipo contrario dentro de 3 paus, pois a mí me parece moito máis importante que a xente non se olvide de que estamos a punto de perder os dereitos humanos e os dereitos internacionais, vale? Pero a clase obreira, a gran maioría, se pensa pois que non están sendo manipulados, que non son rebaño, que eles teñen o control, e xa miramos pois o control que teñen, vale? O control que teñen ven sendo estar manipulados e baixo o yugo dun bipartidismo durante prácticamente toda a historia da democracia, vale? Dende o golpe de Estado. Lituania alerta de que Rusia prepara ataques contra países da OTAN. Por lo tanto, o que quero dicir e quero recalcar é que a clase obreira ten moito que aprender, ten moi pouco que ensinar, vale? Porque obviamente se nos remontamos ao que xa pasou a toda a historia da clase obreira, pois o que ven dicindo é que ten que facer moito caso á esquerda, a xente que quere mirar polo ben da clase obreira, en vez de creer pois que eles teñen a solución e que teñen a razón, porque non é así, vale? Empezar a pensar por eles mismos, pero saber a quen hai que escoitar, porque obviamente isto é así, vale? Porque obviamente están sendo manipulados, e o que non se dan conta é de que o pensar que van por libres e que non están seguindo a ninguén, e que eles son propietarios do seu propio destino, é todo o contrario, vale? As élites económicas controlan o destino da gran maioría, precisamente con este control económico, vale? Con este control da moneda. Lange se enfrenta a un cuestionario escéptico de fondos e acordo de impostos para Trump da audiencia de confirmación do Senado. O presidente da Fed, Wars, evita as preguntas do Senado sobre inflación. Aí é o contacto con Trump. Trump di que a ICE debería facer paradas de tráfico a pesar da nova orden de suspendelos despois dos recentes asesinatos. Sí, claro, para él están facendo un bo traballo, vale? Obviamente, se ti a un policía racista lle pos un arma e lle dis que ten que buscar a persoas racializadas, pois obviamente o que vas a conseguir é o que está conseguindo él, vale? Que non hai a cabeza, que estemos vivindo pois na época máis salvaxe, porque a xente, mentre se pensa que está construindo unha nova civilización, o que está facendo é destruíla, vale? Precisamente por querer levar razón en todo momento, cando a realidade non é esa, vale? E nada, creo que hasta aquí as noticias dose, vale? Bueno, vamos a facer un pequeno inciso pois para mostrar a nova sección do canal, vale? Pois aquí nas historias destacadas vou ir colgando pois todos os memes do propio canal, vale? Como onte pois o descubrín e estiven fuchicando un pouco, pois estiven facendo moitos, vale? De feito, bueno, vamos a ler aquí: defender os dereitos humanos e os dereitos internacionais, vale? Esta ironía que utilizan, bueno, pois eso non, pero defender a túa selección a pesar de presentarse a un mundial con sede en un país que financia xenocidios, perpetra golpes de estado e quere desmantelar a Corte Penal Internacional, eso sí, vale? Eso sí que o apoyamos, e todos con España, etcétera, etcétera. Vale, a clase obreira, vale, contenta, pensando pois que obviamente está facendo algo con esa típica cara, vale, que vamos a ver a xente que presume de algo que non ten, e os seus dereitos ardendo precisamente por como están as situacións, vale, como se pode mirar pois o auge de todo isto. Creo que esta non pode dar máis no clavo, vale? Crear unha inteligencia colectiva para eliminar a violencia e a desigualdade. Crear unha violencia colectiva para levar a cabo boicot á esquerda e dilapidar os dereitos das persoas máis vulnerables. Este é outra que dá no clavo, vale? Porque unha inteligencia colectiva o que fai é precisamente eso, vale? Privar e visibilizar o que é violencia, saber eliminalo, vale? Facer unha convivencia moito mellor entre todos, vale? Mentras tanto non é así, simplemente se crea
vale, se utiliza pois o que eles denominan como intelixencia precisamente para fomentar e aumentar a súa capacidade para exercer violencia. Por lo tanto, isto é máis violencia, vale? Simplemente é violencia, solo é o resultado de reflexións ignorantes, vale? Que obviamente non saben collen con pinzas e queren levalo barrer todo po seu terreno, vale? Como dicía eu, pois obviamente manipular a realidade, manipular pois o que están facendo, intentar justificar o maltrato, a tortura e todo isto, intentando vender que son boas persoas cando en realidade non, vale? En realidade estamos na situación na que estamos porque o mundo está cheo de malas persoas, vale? E eso é unha realidade. De feito, se podemos mirar que os propios políticos que son os que deberían educar a xente son malas persoas, vale? Porque non traballan polos dereitos da clase obreira, das persoas máis vulnerables, senón que o fan polo sistema económico en sí, vale? E polo tanto, isto xenera desigualdade, polo tanto, pois se podemos ver que estamos gobernados polas peores persoas, pois obviamente a sociedade vai ser un claro reflexo deso mesmo. Sí, mira, moitas veces nós aquí temos unha clara definición do que é ser boa persoa, vale? Pero ser boa persoa é algo que se é, vale? Non é algo que se finxe ser un día, 5 minutos ou durante unhas horas para intentar demostrar algo ou intentar demostrar que alguén non ten razón, porque se pilla antes un mentiroso cun coso, vale? Ninguén pode ocultar pois o quen é en realidade, vale, durante moito tempo, porque ao final cada un é como é e iso acaba aflorando. E ese é precisamente o problema, vale, que non se pode enganar, non se pode mentir durante moito tempo, vale? Se mira claramente cando alguén está finxindo ser algo que non é precisamente isto, a realidade. Cando alguén finxe ser boa persoa, pero en cambio é capaz de rirse dos demais, das desgracias axenas, despreocuparse deste tipo de cousas, vale? E este meme pois está bastante ben tamén, vale? A dereita mirando como a clase obreira, a clase traballadora se desentende das cuestións políticas e empeza a votar a dereita e a extrema dereita, vale? Porque obviamente se frota as mans e tal. A parte isto ven moi en acotación precisamente por o tipo de película que... Vale, se traballara en crear unha inteligencia colectiva non poderían engañar máis a clase obreira para que vote en contra dos seus dereitos. Eso é claro, vale, pero que pasa? Que obviamente pois ele está como reflexionando sobre isto, vale? Pero é irrefutable, vale? O principal motivo polo que a clase obreira e a situación actual está como está é precisamente porque a clase obreira, a clase traballadora, pola súa ignorancia e falta de cultura, é moi manipulable, vale? Precisamente por isto, pois é polo que ao final toda a clase obreira e todos os dereitos que deberían estar blindados non o están. Despois, Pastilla Vermella, eu intentando crear unha inteligencia colectiva co canal, vale? Visibilizando a realidade todos os días, revisando as noticias, plantexando a verdadeira cara, vale, dos titulares, como se está enfocando, dende que punto se enfocan, cal está enfocado, manipulado, cal non, vale? E mentras tanto, pois a xente dalle igual absolutamente calquer cosa que argumentes porque as distraccións, vale? A pastilliña azul ven sendo o capitalismo, as distraccións, o consumismo, o mundial, a FIFA, Estados Unidos, Israel, a clase traballadora escoitando a dereita como se fora ideoloxía, vale? Escoitar a xente justificar a violencia como se fora ideoloxía, calquer tipo de violencia que intente justificar, vale? Porque non é que eu fixen isto porque non sei que, non é ideoloxía, vale? Non porque tal, non é ideoloxía, sinto moito, pero non é. A xente que se cree que o sabe todo sen ter nin idea nin informarse de nada. Esta é outra, vale? Todo o mundo quere ensinar e ninguén quere aprender. E a realidade, pois obviamente non la mostran pois as xentes, as persoas que estudan, vale? As persoas, pois, por exemplo, o coñecemento do universo non lo ensinan os físicos, o coñecemento pois da ciencia non os científicos, vale? E todo isto da medicina os médicos, os descubrimentos pois os investigadores médicos, vale, etcétera, etcétera, e todo isto se basa na ciencia, nun coñecemento, vale, non nas supersticións de alguén, porque alguén se crea que sabe todo e que ten a información, pois non é así, vale, o único que se demostra pois é a ignorancia tras ignorancia, vale, e simplemente se trata de esgotar cartuchos, porque obviamente se trata de mandar disparos ao aire e da igual que falles e da igual que non, porque obviamente na próxima se trata, pois eso, vale, de coller unha ametralladora, empezar a dispararlle a todo, e se dá, pois dá, e se non, pois non, vale, isto é
ao modelo da clase traballadora, seguir vivindo totalmente afastada da realidade. Podes seguir vivindo a túa vida tranquilo, indo todo o traballo todos os días, pensando que como clase obreira está sendo revolucionario e todo eso, pero a realidade é totalmente distinta, vale? A realidade a mostramos no canal todos os días. Vale, e despois estos sindicatos cando din que van a negociar coa patronal, os sindicatos cando negocian coa patronal. Bueno, eu traballei en moitas empresas, vale? E nesas empresas precisamente, pois, pude mirar como moitas veces postos de carga de estar todo o día, 8 horas cargando bloques de 10 kilos en 10 kilos, vale? Moitas veces de cargar 2 de 10 e así as 8 horas de traballo, e obviamente non estaba máis pagado, vale? Nin estaba máis pagado, nin estaba regulado para que estivese todo ergonomizado para que ti en todo momento poideras tirar da máquina, non era así, vale? De feito, a carga de traballo facía imposible usar unha das máquinas que había ali que era para coller todo o peso, vale? A máquina non podía seguir o ritmo do traballo se utilizabas esa máquina, vale? Era imposible. E obviamente, pois isto é algo que ten que regular os sindicatos e que obviamente estaban como en vísperas de facelo, pero levaban anos nesa situación. E como eso moitas cousas, vale? Teño traballado tamén en empresas onde a xente hai zonas de soldadura e ti cando saes, pois hai tes pois o moco saeche negro, vale? E o único plus que tes precisamente por esa toxicidade son 20 euros ao mes. E dime ti en que momento pois a túa saúde, que probablemente condicione a túa longevidade, vale? Pois vale 20 euros ao mes, vale? Eso obviamente son traballos dos sindicatos, por exemplo, xa para min que exista un posto de traballo no que se normalice todo isto, vale? Pois xa é bastante grave. Eles veñen a dicir pois que hai mascarillas a túa disposición, etcétera, etcétera, vale? Pero aínda que te poñas a mascarilla, pois pasa igual, vale? Pasaba igual o chico. É pouco máis que dicir, vale? Simplemente se trata de que hai que poñerse as pilas. A clase obreira está en mans totalmente dos empresarios, vale? Da patronal, e obviamente o que fan os sindicatos non é convocar folgas xerais e indefinidas, vale? Hasta que se cheguen a un acordo. É precisamente para cambiar as cousas como hai que cambialas, vale? Simplemente o que fan pois son paliativos e ir raspando pouquiño a pouquiño dereitos, vale? Pero podemos ver como a clase obreira sigue sufrindo estas consecuencias, vale? Pois ten que traballar con eses fumes tóxicos que afecta obviamente a súa vida, etcétera, etcétera, vale? E todo isto para nada, vale? Para enriquecer a uns poucos que están sentados nunhas oficinas e que obviamente non van a ser eles os que respiren eso, vale? Van a levar a gran maior parte deses cartos. Por eso que é unha vergonza pois que este tipo de cousas sea así, vale? E teño preparados varios máis, vale? Que vou a subir nun rato, pois que ven sendo, bueno, non o vamos a poder ver. Bueno, sí, espera. Vale, este tamén, vale? Que este é bastante gracioso. Pasa que eu o coñecía como GIF, pero bueno, o poño así tamén. Podemos ver que di: se non votas porque non crees na política, entonces sempre serás maltratado por ela, porque creas ou non a dereita e a extrema dereita, sí, entonces será como se votaras a extrema dereita, vale? Por lo tanto, por eso é tan importante ir a votar, vale? Ir a votar, sobre todo se somos de esquerdas, precisamente para limpiar as institucións, vale? É tan importante como eso, tan importante como darnos conta, porque moitos dirán: non, é que un voto non me importa, é que non é o teu voto solo. E se concienciar a toda a xente que non vota de ir a votar, vale? E votar precisamente pois a unha esquerda que non sexa bipartidismo, as cousas cambiaban de verdad, vale? Cambiaban moito, porque non todos son iguales. Creo que eso é algo moi importante que hai que recordar. Despois, a clase obreira contra os migrantes, os feministas, a esquerda, o consumismo, o sea, o comunismo, perdón, os colectivos discriminados e as persoas máis vulnerables. A clase obreira contra os multimillonarios, o capitalismo, a monarquía, os empresarios e todas as élites económicas. Como a quen, pois, faise forte, vale? Podemos mirar, porque non sei que, jódete, non sei que, non sei canto, vale? A clase obreira, pois, non é boa persoa moitas veces, vale? Eu, como digo, o que defendo é a loita de clases, non o individuo como tal, vale? E o mesmo me pasa co feminismo e o mesmo me pasa con todo, vale? Eu defendo a loita feminista, defendo que gañen dereitos e que teñan que se consiga eliminar por fin dunha vez por todas
toda esa violencia que xeneran, vale? Das que son víctimas, que deixen de morrer dunha vez. Eu, por suposto, que estou a favor da loita feminista, o que non defendo, pois é a individua como tal, vale? Porque cada persoa e pode ser dunha forma ou doutra. Ahora, pois no mundo no que nos tocou vivir, a min, sinceramente, na miña experiencia, pois a miña experiencia é que eu non vou a estar con ninguén, eu vou a estar solo, porque a min a xente me provoca repulsión, vale? Non quero dicir asco porque é bastante forte, pero é así, pola súa forma de ser, vale? Non son boas persoas. Entonces é eso, vale? Defender a clase obreira, pero defender a clase obreira é precisamente loitar contra estes, vale? Se toda esta forza, se todo este movimento se fixese contra estes colectivos, vale? Obviamente se cambiaban as cousas. Pero que pasa? Que obviamente, como a clase obreira é tan manipulable, pois tende a equivocarse da quen ten que atacar, porque obviamente está totalmente manipulada, vale? Despois, este moi gracioso tamén, o da nena esta, e cando te din que todos os políticos son iguales, o que demostra que non se esforza por informarse da actualidade, non? Como ti estás a falar con alguén e che di, bueno, todos son iguales, entonces te quedas con esta cara, vale? Porque como lle vas a dicir unha e outra vez, vale, a xente que non todos os políticos son... Vale, Estados Unidos mirando como ocupa máis portadas o mundial que as súas declaracións de intentar desmantelar o Tribunal Penal Internacional. Vale, pois é o emperador, vale? Porque é como que está tramando todo por detrás, precisamente buscando a manipulación das masas para salirse coa súa e seguir adiante con todo, vale? E nada, hasta aquí o capítulo. Paréceme a verdade que é unha forma pois de chegar a xente con estes mensaxes tan potentes, vale? Porque moitas veces solo son unhas líneas, solo son uns segundos que te dedicas a parar a leer, vale? O meme como tal, e simplemente pois encaixa moito e ten a súa certa ironía pois coa imaxe, vale? Por lo tanto, pareceme unha boa opción precisamente para visibilizar a realidade, vale? Na que estamos. Empezar a esparcir pois pastilliñas vermellas con memes tamén, vale? Entonces, pois é eso. E nada, hasta aquí as noticias 12, mañán seguimos, nada, concienciarse, vale? Eu, dende o meu canal, sempre vou a mandar todo limpio, como é, vale? Non vou a intentar manipular a información para mentir a ninguén, nin para engañar a ninguén, vale? Queda na consciencia de cada un. Eu teño consciencia ben tranquila, estou ben orgulloso do que fago, sei precisamente porque eu diseñei o meu propio modelo de felicidade, vale? Basándome, por suposto, no estudio da realidade, da verdade, vale? Neso se basa a filosofía tamén, o estudio da realidade. Sei que son boa persona porque precisamente eu definín o meu propio método de felicidade, vale? E non é que o fixera ben dende o principio, senón que vou adaptándome a él, vale? Eu chego a esas reflexións e obviamente pois vou facendo unha transición paulatina. Entre eles está, pois, obviamente, o de deixar de comer carne, vale? E entre eles estaba, pois, tamén o involucrarme máis activamente coa sociedade no seu conxunto, porque a xente, e isto me pasa a mí, sobre todo nunha época, vale, na que, pois, teño a crisis xusto antes de entrar en depresión e todo isto, pois, que a xente tende a desmerecer calquer cosa que fagas, vale? Nesto se basa precisamente o maltrato psicolóxico que fai un maltratador, que ti podes facer o que queiras, vale? O que sexa, que nunca van a valorar o que fagas, vale? Podes facer o que che dé a gana, que nunca van a valorar o que fagas. Eso é unha sociedade tóxica, unha sociedade corrompida, vale? E obviamente, pois cada un ten que mirar o seu, que é o que lle fai ben, que é o que lle fai feliz, que como se vai a desarrollar el dunha forma na que este orgulloso de sí mesmo. E eu, pois, atopei este camiño pola miña propia conta, vale? Desarrollei tamén polo camiño un modelo de felicidade totalmente lícito, que, por suposto, é o mellor, vale? De todos os que estiven estudando, os que estuve mirando, e, por suposto, basándome en libros como Ética a Nicómaco, Apología de Sócrates, etcétera, etcétera, vale? Como ben digo, eu fago divulgación filosófica basándome sobre todo na filosofía griega, vale? Porque eu aprendí, unha época da miña vida apeteceume pois empezar a ler filosofía griega destos grandes filósofos, e por suposto encontrei aí un hobby que sin dúbida potenciaba unha das miñas capacidades, que era este, vale? O de poder facer filosofía pola miña conta. Entonces, nada, deixalo aquí hasta por hoxe, e mañá seguimos, vale? Que pasedes unha boa noite,
e facedelle boicot ao mundial, vale? Que lle jodan ao mundial en Estados Unidos.